Y estamos de regreso después de este espacio publicitario. Yo había dejado una pregunta que yo creo que nadie me entendió. La cosa era, si esto lo habían guardado, lo de Fumega lo habían dejado en un cajón para que ustedes no supieran, para poder sacar esa modificación de crédito que se sacó en este pleno. Pois se o fixeron así, despois de todo o que falamos durante a primeira parte, igual o que están buscándose problemas eles mesmos, porque se tan importante lle sea a modificación e cabe a posibilidade de que poida ser botada abaixo, porque hasta o pleno estaría mal convocado, por convocar o que non convoca. Entonces, bueno, non sei, en calquera caso a modificación, falando xa puramente da modificación, un reflexo perfecto de como está este goberno, é dicir, de que teñen que andar con componendas para non enfadar aquel, para ver se me levo con aquel, e o que levanta un pouco das pernas de atrás castígano, porque a modificación basicamente foi prácticamente lineal, case todos os concelleiros curiosamente necesitaban para os seus proxectos 40.000 euros, que casualidade, non? Non é dicir, bueno, pois eu quero poñer isto que costa 17.314, necesito... E despois as cousas importantes, como os equipamentos para o grupo de emerxencias, que hai que cumplir unha sentencia judicial, non iban, para servicios sociais, non iba, para o departamento de persoal, seguridade e tal, non iba, eran as dúas únicas áreas que non levaban nada, curiosamente, rexidas por dous concelleiros do PSOE que en teoría están nos que non queren darlle a alcaldía ao PP, se é un castigo ou non é un castigo, pero é curioso que de 11, 9 leven tallada e 2 non leven, non? Cando digo tallada, digo porque está repartido como se fora un pastel e cortado en anacos prácticamente iguais, con algúns matices. E polo tanto, bueno, pois chama moito a atención como se xestiona. Non deixa de ser a típica modificación de crédito electoralista, pensando en enganar aos veciños como con estes microasfaltados estranos que se están facendo e todas estas cousas. Non creemos que vai resolver nada e o máis triste e preocupante de todo é que na caixa do Concello do Carballiño de aforro a día de hoxe quedan 10.700 euros. Chegou a haber, non fai tanto tempo, 5 millóns de euros. Quedan 10.700 euros no mes de xuño de 2026. Se viramos o Carballiño transformado, se viramos moitísimas obras e moitísimas cousas que melloraron, pero temos un pobo, coincide moita xente, peor que nunca, máis sucio, co mobiliario máis estropeado, coa maleza invadindo prácticamente todo, e sin embargo queimamos case 5 millóns de euros, ou sen case, de aforro, e non se sabe moi ben que. Bueno, pois o que vimos foi eso, que repartiron os cartos así, tanto para ti, tanto para ti, tanto para ti, non detallaron cales son os proxectos, cales son as prioridades, cales son as necesidades, porque, decía Adolfo, o grupo de emerxencias é moi urxente que os equipen para que traballen seguros, que rematen as obras do Garradón no conservatorio, que pouco lles queda para deixalo ben e poder abrir todas as aulas. Pero claro, é que facer unha modificación de crédito sobre unhos orzamentos prorrogados e ter un goberno maioría absoluta, PP-PSOE, e non ser capaces de ter unhos orzamentos aprobados, porque claro que tú unha vez que fas os orzamentos, despois podenche xurdir modificacións, claro que sí, pero aquí estamos falando que non aprobaron os orzamentos porque non son capaces de poñerse de acordo, porque non teñen un proxecto claro para o Carballiño a futuro, e entonces viñeron eso, pois a 10 meses das eleccións ou 11, pois veña, vamos a repartir estos cartos e tú maquilla isto ali, o outro maquilla o outro ali. E iso é o que lle ofrecen a veciñaza do Carballiño, porque decía Adolfo que quedan 10.000 euros. Vale, os concellos non están para forrar cartos, non? Non están para forrar cartos. Pero cales son as inversións que se fixeron aquí? Falabas de servicios sociais, que levou 0 euros. Acaso non se necesita unha partida orzamentaria para aumentar o número de horas do servicio de axuda no fogar? Porque un dos problemas que temos é que cando os usuarios van e din necesito as horas que me concede a Xunta, pois xa non máis, din é que non hai cartos. Non hai cartos. Entonces, para que hai cartos? Para festas? Bueno, sí, que duplicaron a partida. Vale, queren unhas festas extraordinarias, pero que modelo de festas queredes? Non o explicaron. Que modelo de parque municipal queredes? Non o explicaron. É que non explicaron nada, nin na comisión, nin no pleno. Entonces dis tú, pero isto de repartir así os cartos e... sorpresa, xa veremos o que fan. Perdoa que te interrumpa, que agora mencionaches o parque e as festas. E creo que ven a colación que tampouco nos explican a nós, porque a min estánme preguntando, sobre todo a xente nova, se é certo que van cambiar a ubicación dos minibares da Festa do Pulpo, da festa por excelencia para a xuventude do Carballiño, que atrae a moitísima xente de fora, e nós ninguén só sabemos.
hai o rumor de que o goberno ten a intención de cambiala para as Barcias, unha solana absoluta que xa veremos como resolven o problema do calor, porque estes 2 últimos anos no parque, a pesar de ser o parque, o calor era mortal, a ver como fan cos rapaces ali, pero é algo que se debería informar á cidadanía, porque eles caen, perdoa que xa con isto que non te quería interrumpir, é dicir, eles dan por feito que son os donos do pobo, do parque, da festa, e poden facer o que lles dá a gana, sin falar con ninguén, sin consultar con ninguén, deciden eles, está decidido, e a min é algo que me parece. Ese é un dos problemas que teñen, que pensan que están arreglando a súa casa, e claro, se é a súa casa, nos non podemos meternos como arreglan a súa casa, pero que é a casa de todos, é o concello. Entonces, non poden seguir con esa filosofía, pero van a seguir, vai, hasta maio do 27. E a hora que falabas da Festa do Polvo, estamos en xuño, finales de xuño. Vamos a ver, si tú, a finales de xuño, non tes claro cal vai a ser o modelo de festa que vas a executar, entón estamos perdidos, é máis do mesmo, e despois, como ano pasado, ocurrencias de última hora, discusión entre os concelleiros, porque eu non quero, porque aquí hai perigo, porque un caos. Pois mira que dende agosto do ano pasado ata agosto deste ano non tuveron, pero que esta frase levámosla repetido, eu polo menos durante todo este tempo levamos repetido, pero alguén non sabe cando vai ser a Festa do Polvo do próximo ano. Ademais, que a cantidade de cousas que non funcionan, para que vas cambiar unha que funciona? É dicir, esa é unha pregunta de... Tamén temos a perdona, solo, porque temos a sorte que a Festa do Pulpo funciona sola, porque senón... A ver, é que non podes repetir o modelo ano tras ano tras ano e queimalo, porque eu penso que había que darlle unha volta, e sobre todo para a nosa mocidade, cuidado. Pero vai ser sorpresa. Respecto a lo que decías tú de cambiar la ubicación, es verdad que la gente todavía no lo sabe, pero sí hay hosteleros que ya han reclamado que no quieren ir para las Barcias, porque no hay una zona de sombra, es un calor impresionante, cómo van a tapar ese sol, ese calor tan intenso que van a tener, sobre todo el lugar. A ver, as Barcias hai que poñelas en valor, porque non pode estar todo abandonado sempre. Isto non se pode tocar porque lle parece mal a non sei quen, outro non se lle pode tocar porque non lle parece mal a outro que non sei quen, tal. Pero claro, unha cousa é que poñamos en valor o parque municipal, pero con consenso e con xeito. Eu podo chegar a entender que poñas un concerto ás 11 da noite, que xa non dá o sol. Tamén. Pero que poñas aos rapaces todos do Carballiño, ali a 10.000 rapaces, ou non sei cantos habrá, ás 5 da tarde, o ano pasado eran 42, 43 graus. Era unha barbaridade. Entonces, terán pensado cubrir a zona, porque árbores non se... E con que cubres? Con unha carpa? Para poñer uns tomates e uns pimentos, os invernadeiros están ben, pero para meter un montón de nenos nunha festa, non sei se é a mellor idea, pero bueno. Mira, eu non sei que é peor, se o calor ou como fixeron o ano pasado, que dixeron que a zona era peligrosa. E é certo, porque é unha zona a recuperar e é unha zona que, bueno, está moi degradada e hai que ter moita conta. Pero porque unha é árbara... un humedal. El? É un humedal as Barcias esas. Non sei. No, bueno, nas Barcias hai unha parte que hai aquela pequena lagoa, pero creo que é auga... Sí, é artificial. Sí, eu creo que é auga conducida ata ali, non, eu creo que non. Pero é un sitio sin humedal. Pero home, ali van facer chalés. Sí, porque o drenaron e o acondicionaron para que puidese... Bueno, pero ainda así ali estaba previsto facer chalés toda aquela zona. Pois si, tiraron un. E aquel era o chalé piloto. Eu digo porque... En teoría o proxecto era facer todas as Barcias. Eu digo porque o río está ao lado, evidentemente non podemos comparar o Arenteiro co Miño, me refiero en potencia. Claro. E por exemplo, o xulgado de Ourense, hasta onde eu sei, ten problemas de licencia porque é unha zona anegable, porque está cerca do río. Entonces, como está cerca do río, non en tanta medida, por iso vos pregunto se as Barcias é unha zona anegable, inundable ou como se llama. Sí, home, pero para facer actividades me imagino que... Bueno, depende. Se é unha zona en zonas húmeda, inundables o que non podes facer é estructuras de ningún tipo, e despois para actividades veremos. Puntuales. Xa, pero veremos en que circunstancias. Cantos nenos dixeches? Non o sei, pero que ali se xuntan milleiros milleiros de rapaces, eso vamos. Humedal? Sí, inundable, te refires a inundable, pero bueno. O sea, que non teño nin idea que tipo de terreno son as Barcias. Con este goberno podes esperar calquera cousa, desde logo que non se pode ali facer por varias razóns. O peligro. Sí.
Pero xa digo, a mí xa me Eu parece... penso que nestes momentos é máis perigoso onde están os rapaces, porque si hai perigo de que caia unha árbore... Bueno, pero Sofía, vamos a ver, eu quero pensar, efectivamente, é imposible ir ao 100%, pero se tú, o ano pasado de verdad como anunciaron, faz unha inspección ben feita das árbores do parque, sobre todo das zonas cercanas aos camiños por onde pasea a xente, onde se fan concentracións de xente, porque o día da festa do pulpo, se sacan dali os rapaces, que eu non o comparto, pero bueno, ao final os sacan, por ali vai seguir pasando xente, ou van vallar aquela zona para que non camiña xente por ali. Os coches van andar entrando e salindo, porque os coches dos restaurantes, o sea, dos restaurantes, dos bares que se poñen, entran e saen, o sea, o perigo vai ser o mesmo, sí, claro, non hai tantos rapaces ali, pero se é unha zona perigosa, habrá que pechala, e seguramente pensar en pechar o resto do parque, porque árbores siguen caendo por todos lados. Pero tú sabes como a min que discutiron os dous concelleiros o ano pasado. E pasaronnos algún informe ou informaronnos de algo de si xa estaba o tema solucionado ou como se iba a facer? Bueno, Cal era a pregunta? A modificación de crédito, que empezamos por eso e fomos ao parque. Ya empezou o De todas formas, aínda que xa sei que non falaches, como podíamos enlazar co famoso tema da agua. Polo río Arenteiro, zona inundable, auga, ben mallado, Sí. ben mallado. Bueno, eu só quería matizar unha cousa, ainda que despois non fale, sobre o tema da modificación, porque sí que me parece... Bueno, interesante comentar aí dúas ou tres cousas, se mo permitides. Por suposto, A Manolo. primeira é que, bueno, hai un informe do Tribunal de Cuentas da Xunta de Galicia do ano 2024 sobre a fiscalización e a entrega e aprobación dos orzamentos dos distintos concellos da Xunta de Galicia, da Xunta non de Galicia, nos cuales se analizaba tamén a inversión en políticas sociales. Sabedes en que puesto está o Concello do Carballiño? E canto invirte por habitante en políticas sociales anualmente? Sorpréndenos. Está no puesto 280 de 313 concellos e invirte 75,5 euros por habitante anualmente. No posto 280 de 313. E tal cual. Entonces, para que vexades, entonces Ese é un dato, É un dato moi interesante. Non é que, no, Manuel se lo inventa. Buscado o informe Tribunal de Cuentas do ano 2024, fiscalización e presentación de orzamentos dos concellos de Galicia. Ven ali. Ven máis cousas, pero bueno, ese é un dato moi significativo. Para que vexades si realmente esta modificación de crédito atende ou non as necesidades do Carballiño e da súa veciñanza. Despois, quero matizar algo. A utilización das modificacións de crédito non é algo normal, nin se pode normalizar. É algo excepcional cando se dan certas circunstancias. A mí me fai gracia porque resulta que o alcalde accidental outro día, a mí facíame gracia vervos escoitalo como el vos explicaba que eso é normal e que en todos os concellos se fan modificacións todos os días. É dicir, el ergue se fai dúas modificacións, Jaco me fai 5 cando se ergue, dúas ao deitarse. Vamos a ver, as modificacións de crédito son 7. Son 7 realmente as que recolle a Lei de Facendas Locales, a ordenela, e 5 ou 6 leis máis que teñen que ver, con este caso, cos concellos e co seu ordenamento ou o seu orzamento. Entonces son 7. Desas 7, 3 requiren de ir a pleno. As outras non. As outras podense facer, evidentemente, requiren únicamente un informe favorable do interventor. E esas 4 sí que son habituales. Pero E a asignatura do alcalde. Sí, claro. Sí. Pero quero dicir, para que vexades o procedimento, claro, el mezclou, el dixeronlle que sí, que todos os días fanse modificacións. Pero en este caso a aprobación de créditos, os suplementos de créditos e unha terceira, que se non creo recordar mal, son as baixas, esas teñen que ir a pleno. E iso, se se fai moi recurrentemente, eso vai en contra dos principios de equilibrio, de límite de gasto, bueno, dos 3 principios que temos as 3 normas fiscales. E nos últimos orzamentos que se aprobaron, xa o interventor dixo que, bueno, que se pecaba. E en este ano volvemos o mismo, porque dos 5 millóns que había en modificacións de créditos, dilapidáronse, quedou o mínimo. O fondo de contingencia, o mínimo que marca a lei, o 1% do ingreso, dos ingresos consolidados, é dicir, os 10.000 e pico euros que quedan. E agora, se ven unha urxencia, que facemos? Esa é a pregunta. Esa último matiz que quero facer, cando falan de que teñen as contas saneadas, de que o orzamento, no seu momento, cando se aprobou, porque agora témoslo prorrogado e habrá que mirar cando se faga o peche de contas e a aprobación da conta xeral como está todo e como se fixo este ano, habrá que mirar tamén
agora perdíme. Onde estaba falando? Na conta xeral, Sí, é dicir, cando se presente esa documentación, hai que ver outra vez canto remanente vai quedar, porque vais a forrar, porque parece mentira, pero neste Concello nunca se gastan todas as partidas que van destinadas a facer as políticas que se teñen que facer. Entonces, eu sempre son dos que crin que un Concello non está para forrar, está para invertir e para gestionar. Tú no momento en que aforras, hai que mirar en que partidas estás aforrando, que non é normal que queden partidas, por exemplo, de 40.000 euros que se destinan para a compra de libros e material escolar por rapaces do Concello, que se queden 30.000 sin gastar. No, que quedaron 30.000 euros sin gastar, por qué? Porque as bases son unha locura e tal vez os requisitos para que eses pais poidan acceder a eses cartos son imposibles. Entonces, o que quero dicir é que un Concello debería todos os anos endeudarse entre un 10 e un 15%. A lei permite que cada Concello se endeude hasta un 115% do orzamento de ingreso consolidado. O Concello de Carballiño sempre aforra, e sempre din que están as contas saneadas e todos os anos é remanente. Justamente, por qué? Porque non se gastan as partidas no que se deben gastar, e despois teñense que andar emendándose eles así mesmo. As modificacións de créditos son emendas a unha previsión que eu fixen mal económicamente. Correcto. Claro, porque tú se isto trasladas ao fogar, se eu ingreso 1.000 euros na miña casa, eu sei que o mes teño que gastar 1.000, é imposible que eu chegue a final de mes e me sobren 300, porque unha de dúas, ou non paguei algo, ou alguén non me cobrou algo, pero os debo, non é aforro real, é algo que deixei de invertir. Sí, Entonces, estas modificacións, xa a marxen de toda a perspectiva que vos lle dades, non atenden as necesidades reales que deberían atender da xente, da veciñanza e das necesidades que ten o Concello do Carballiño. Porque o único que atende son uns orzamentos potentes. Eu, para min, esta Entonces, modificación, eu sempre o dixe, son os orzamentos do PP. Son uns mini orzamentos do PP que van a áreas destinadas do PP, porque eu ainda quero saber eses 30.000 que van para Sardins, da área de Rosa, se despois non fan unha modificación, en vez de meterlo en Sardins, vayan para zonas verdes e caian na área de Elvira. Calquera cousa. Entonces, por eso digo que teño as miñas dudas. Calquera cousa, Manolo. Pero falabas agora que eles están sempre que temos remanente, No. O remanente non é máis que o incumplimento dos compromisos que adquiren ano tras ano. Mira, explicou no de maravilla Manolo. Claro. Pero, mira, o capítulo de persoal, que no Concello do Carballiño é unha auténtica barbaridade que excede os 4 millóns de euros, Sí. Dende fai varios anos puxose de moda por a xestión que fan, cando se xubila alguén, cando hai algún traslado, algunha baixa, non repoñer, non cubrir ese posto. Nin amortizala. Por lo tanto, esas partidas ano a ano están aí, non se gastan e iso vai a remanente. Sí. Claro, que pasa? Agora, na Brigada de Obras deben quedar 4. Na Brigada de Medio Ambiente creo que hai 3. No grupo de emerxencias, perdón, Manolo, sí. ao cabo, agora quedan 6,5 e vanse xubilar 2. Sí. 6,5. Entonces, bueno, porque hai unha persoa que está con unha reducción de xornada. E quero dicir, empeoras os servizos, e dices, claro, teño remanentes xa, pero os veciños non teñen servizos. Dous matices rápidos e xa acabo. Dúas preguntas que lle fixestes vos en ruegos e preguntas. A túa primeira, eu a min caeríame a cara de vergonza se todos os meses me estás pedindo a documentación sobre o conservatorio. Sí. A min caeríame a cara de vergonza. E despois, xa non é que me caería a cara de vergonza, que xa non che contestaría cando tú lle preguntaches en que si xa lles vai comprar os traxes dos EPIs o grupo de emerxencia. É que hai unha sentencia judicial. Sí, pero é que a contestación que eu puxen en redes, a contestación que deu o teniente alcalde, o alcalde accidental, é unha mentira doble. Vale, porque primeiro, se está en licitación, como el dice, se son, presuntamente había 10.000 euros da área creo que era o código 315 que vai, neste caso, no capítulo de ingresos, vai a área, vamos a decir que o grupo de emerxencias non aparece como tal nos orzamentos, pero aparece o de protección civil, e aí se destina. Bueno, pois había 10.000 euros para equipación e traxes. Se eso vai por contrato menor, e o contrato menor non hai que licitalo. 3 ofertas, eso vos sabedelo mellor, e a oferta máis económica que manda a empresa, punto. Despois, si está en licitación, quere dicir que un contrato de suministro ten que ser máis de 15.000 euros. Entonces, si está en licitación, onde está a modificación para que aparezcan os cartos para non iban? Entonces, eu xa non che hubiera contestado, pero él, é dicir, nesa soberbia, nesa irresponsabilidade, está en licitación. Pero onde? Tristemente, creo que tanto Sofía como eu sabemos, e é ben triste, a pesar de que repetimos as mesmas preguntas unha e outra vez, as mesmas demandas dos ciudadanos, sabemos que nos minten constantemente. Sí. Que nos minten. Eu quero lembrar aquí cando era o do asilo.
non, xa ahora para o mes xa tedes a documentación, non, xa me vou reunir con non sei quen. Fixemos unha escolma en vídeo durante 10 meses, que pasou moitos máis, e as respostas eran delirantes. Non, ahora para o mes xa o tedes, non, xa me vou reunir para que mo den. Nunca chegamos a ver documentación do asilo. Eles respostan para sair do paso, igual que gobernan, é dicir, eles preocupanlles hoxe, mañá xa veremos, e non lles preocupa o futuro do Carballo. Por eso, cando falamos sempre de que non hai un plan a medio e longo prazo para este pobo, non o hai, porque eles están a sobrevivir, e é o que están. Sí, notase, que non Sí, hai... moito, moito. Bueno, sabemos que proxectos temos, que cambiou no Carballiño de forma importante, e agora co que queda non lles vai a dar tempo, porque... Cambiaron os recibos da auga. Ahí está. Que es a lo que íbamos a ir ahora mismo, sobre esa moción que llevaba Espacio Común, sobre esa subida de recibos de agua, donde pedía explicaciones y poder meter esa moción ese día, y fue rechazada, y pedisteis un pleno extraordinario que, por cierto, sí se va a llevar a cabo el día 6 de julio a las 9 de la mañana. Bueno, empezando por este último, tense que levar a cabo por obligación, porque ao asinar máis dunha cuarta parte dos concelleiros da corporación, temos dereito todos os concelleiros a pedir 3 plenos ao ano, extraordinarios, e o alcalde está obrigado a convocalos. Veremos se o alcalde que os convoca pode ou non pode legalmente, pero está convocado efectivamente para o 6 de xullo ás 9 da mañá. Curiosamente, un luns ás 9 da mañá, entendemos que para que pase o máis desapercibido posible, vai ser un pleno curto, porque é un tema único, co cal o pleno non vai nin rogo, sin preguntas, nin nada, o pleno non debería pasar dos 3/4 de hora. Entonces a idea entendemos que canto a xente leva os nenos ao colexio ou se incorpora o desayuno ou tal, non estamos en colexio, bueno, pois o verán ao divertiño, como se chame, o verán divertido. En calquera caso, un luns ás 9 da mañá, bueno, pois parece feito con un pouco de intencionalidade que o pleno pase un pouco desapercibido. Sorprendeunos moito que non aceptaran a urxencia, sorprendeunos moito, a ver, o normal, incluso pensando dentro do propio punto de vista do goberno, sería que admitiran e deran as súas explicacións. O pobo está molesto, está soliviantado, está enfadado, porque lle están chegando a xente recibos de agua a casa que duplican os que tiñan hasta ahora. Entonces, bueno, se o goberno considera que eso está ben e que teñen razón en facelo e que eso vai supor unha inmensa mellora para os veciños do pobo, pois aceptamos a urxencia da moción, explicámoslo e acabouse. A votación van a sacar eles adiante, que para eso teñen a maioría absolutísima entre PSOE e PP. E curiosamente negáronse a dar explicacións. Bueno, pois nada, nós sabendo que tiñamos esa baza de pedir o pleno extraordinario, que estaban obrigados a facelo, pois así o fixemos, non? Pero que fuxan de dar esas explicacións, que fuxan de decir por que se chegou a este punto, pois é certamente chamativo cando, como digo, o pobo está preocupado, molesto, indignado, como lle queiras chamar. A min xa me pareceme grave que cando se levan as mocións de urxencia, porque son temas urxentes, porque que nos reclame a veciñanza, non a oposición. A oposición, eu non me levanto un día pola mañá e digo, vou levar isto por urxencia. E o non dar explicacións a min parece unha falta de respeto para a veciñanza horrible. Que iba a subir a factura de agua, sabíamoslo todo, levamos durante todo o proceso dicindo que iba a subir, e eles levan durante todo o procedimento dicindo non, e que imos facer, e que imos pedir, e que imos non sei que, o de sempre. Vámoslo intentar, pero quedouse nunha intención, porque o recibo subeu, non detallan cales son as obras que van ao PERTE, cales son as obras que vai a facer a empresa, si eso vai a repercutir, si eses cartos que veñen vai a repercutir no bolsillo da veciñanza do Carballiño, que parece que non, Aguas de Galicia aquí non existe, porque fíxate que nesos 7 millóns de euros, oye, si Augas de Galicia viñera, aportara uns cuantos millóns de euros, era menos que se lle pasaba a factura aos veciños. Algo. Pois nin explicacións, nin feitos, nin nada. O día 6, a ver que nos contan, mentiras. Van nos contar mentiras, porque é o que sempre fan. Pois a culpa vai ser túa, de Pachi, e miña, e vai ser do CEO, vai ser non sei. Los vecinos tienen la sensación de que todas esas obras que se van a realizar las estamos pagando todos. Por eso fue ese aumento en los recibos. Non é unha sensación. No era como antiguamente ellos decían, que vamos a tener el mejor contrato para poder realizar estas obras, sino que al final de cuentas somos los vecinos los que pagamos esas obras que en realidad no entraron dentro del contrato que se hizo de agua, ¿no? Sí, se me permitides.
A ver, no anteproxecto do contrato de agua iban 13 obras que se tiñan que facer sí ou sí para poder prestar o servicio adecuadamente, por se houbera novas edificacións, se houbera que tomar non se prevía o do parque empresarial, que foi un error, pero bueno, dentro deso iban 13 acometidas. Esas acometidas, en este caso, empresa licitadora, Augas do Alenteiro, dicía que por 7 millóns que as facía. Que pasa? Que resulta que no 2024 se aprobou un PERTE, conxuntamente con outros 5 concellos, nos cuales o Carballiño salía beneficiado con casi 1,5 millón de euros para facer actuacións de tipoloxía A, B ou C. Isto ven todo na página do Miteco, ben especificado as de tipoloxía A, é para control de agua, digitalización de contadores, etcétera, etcétera. As de tipoloxía B é para control de suministros, para cambio de tuberías, tanto de saneamento como de separación de pluviales, de fecales, bueno, e as de tipoloxía C, é que non máis sei de memoria, tendes que disculpar, e as de tipoloxía C é todo o que ten que ver coa logística do todo o servicio integral da agua. Bueno, pois, se se houbera feito ben, é dicir, das 13 actuacións, hai 3, que se non recordo mal, que podían entrar dentro do PERTE. E hai outras 3 que se podían haber solicitado, como fixeron outros concellos, con cartos de Augas de Galicia. Por exemplo, o tanque de agua novo e o que se vai reformar, o que xa está, que se vai tirar e se vai reformar. Isto deixábanos a conta, eu fixen así os números por riba, porque tampouco era para detallar moito, porque non teño toda a documentación, pero se aforraría, en este caso, a empresa licitadora, 3 millóns de euros. En vez de invertir 7, tiría que invertir 3.800.000 euros. Eso evidentemente repercutiría en que a factura dos veciños non fose tan alta. E despois hai que recalcar tamén que a factura da agua sube sobre todo moito pola depuración, porque as dúas depuradoras están depurando mal e a depuración se está facendo fatal, e cada 6 meses hai multas pola situación das sedas. E aparte deso, os precios da factura de agua non se fixo mediante unha tasa municipal, é unha prestación patrimonial de carácter non tributario. Entonces, tú en este caso, a este tipo de precios non lle podes por, como dixo o alcalde, que se lle iba a cobrar máis os veciños que tuveran os pisos pagados para que así mover o alquiler de vivenda. Vos fijadevos o surrealista da proposta. Onde dixo eso? Dixo nun medio de radio, dixo que justamente antes de que entrase en vigor, dixo, pero xa unha medida moi comunista, non? Sí, bastante rara, non? Pero para sacar, bueno, e despois dixo que incluso repite que dixeste. Sí, que iba a buscar a maneira, como el chamáballe tasa, non é unha tasa, é unha prestación, é un precio, é unha prestación patrimonial non tributaria, de carácter non tributario. Bueno, el decía que a tasa de agua que iba a buscar a maneira de que aos veciños que máis consuman lle salga máis barato e que os veciños que teñen os pisos vacíos, segundas, terceiras residencias, que se lle incrementase algo para que sacasen esas viviendas en alquiler, para movelo o mercado mobiliario. Isto dixo, eu teño a grabación porque dixen, ostras, pero que non me caía nada, non me cuadraba nada. E o grupo de emerxencias sin bombeiros. E con respecto á factura de agua se podía haber feito mellor. Todavía ten arreglo, porque, por exemplo, o do PERTE, a ver, non sei se ten arreglo ou non, pero eu ando mirando e ten dúas posibilidades de arreglo. A primeira, se se lle carga as obras ao PERTE e se fai a modificación do anteproxecto de obra, porque sí que anduve mirando a Lei de Contratos do Sector Público a partir do artículo 200 ao 206 sí que admite a certas modificacións nos pliegues dos contratos de obra que xa están adxudicados. Teñen certas limitacións, por exemplo, que non excedan o 20% do orzamento adxudicado e tamén que non rompa coa naturaleza propia do contrato. Pero ese non é o problema, é dicir, xa non é só do PERTE, sino se se fan estas obras que se podían haber destinado con cartos de Augas de Galicia que non se fixeron, se poden facer adiantos de pago, que é un medio nos cuales o Concello, vamos a dicir, adianta os cartos á empresa para facer a obra. Isto ten que estar ben justificado e eu non sei hasta que punto se dará feito con outra entidade como é Augas de Galicia, pero eles poden, se queren, e a intención política, poden explorar varias vías para que a futuro, xa este ano xa non, evidentemente xa vai ser moi complicado, pero para que a futuro, e vos poderías propor, evidentemente, Manolo, para que a futuro a factura sea menor. Perdoa que che apunte unha cousa, non xa fai máis dun ano, en maio do 2025, levamos a pleno unha proposta para que todo, que esas obras, prácticamente todas as obras que se estaban imputando no prego e polo tanto se iban a cobrar aos veciños nos recibos, se lle solicitaran a Augas de Galicia, eso xa foi fai un
ano que propuxemos, fixeron oídos sordos e seguiron para adiante. Por lo tanto, é que isto xa o sabían, non topámonos agora con isto, pero é moi sinxelo, mira, Manolo, a empresa ten 5 anos para executar todas esas obras. Entonces, se tú ahora Non, colles... ten máis, hai algunhas que non ten límite Bueno, de tempo. pero as obras que son obras de... Correcto, 5 anos, vale. Entonces, se tú esas obras as repartes en 5 anos, con fondos propios, con axudas de Auga de Galicia, con outras subvencións europeas que saen seguro, aplicando o PERTE, e usas o que tes do PERTE, e que non lle tienes que repercutir prácticamente nada aos veciños, porque as obras en 5 anos tamén as podes repartir ti. Entonces, fíxose mal dende o principio, a pesares dos avisos, eles foron ao cómodo. Pois mira que non tuvemos que escoitar vender que a solución a meirande parte dos problemas para o Carballiño era o contrato de auga. Non, eso vai no contrato de auga. Ui, eso vai se resolver co contrato de auga. Ao final é pouca cousa e van a pagar os veciños carísimo, carísimo. No contrato de agua, para que vos falades unha idea, de 28 kilómetros de tubería de fibrocemento que todavía temos no Concello, solo vai o cambio de 8. Claro. Para que vos falades unha idea, hai un informe de Ibiacua do ano 2022 no cual a rede ten unha perda do 31% e pensan que cun remendo de 8 sobre 28 vais a arreglar. Non se vai a arreglar. Hai que... Se hai vontade política, pódese todavía arranxar. E se pode disminuir a factura do que pagamos todos. Mira, foi todo improvisado porque, como me apuntaches, e xa falamos moitas veces, non ter en conta a ampliación do parque empresarial a hora de xestionar o novo contrato de auga é unha barbaridade. É unha barbaridade. Pero vou xa máis, nos presentamos alegacións e votáronnos a todas en contra. Agora resulta, hai un problema ca auga da traída en Paciños, por exemplo, e incluírono. Pero só Paciños. Cando hai moitas outros núcleos no Carballiño que teñen o mesmo problema, polsen ir máis lonxe, que os veciños tamén querían que se lles arranxara o problema da auga. A ver, as fosas éticas, as 39 marcaron que están 11 mal, pero creo que están máis. Bueno, as fosas éticas están nun estado, non sei agora, pero temos queixas constantemente de todos os povos. Claro, non creo que sean 11 na máis, de 39 que detalla o informe. 11 xa estaban... Sí, eu creo que son máis, pero bueno, me limito ao que lín, non... Sí, pero foi un contrato, a ver, evidentemente aquí veu unha enxeñería de fora, non lembro se era asturiana ou de Valladolid ou de onde era, e funcionaron cos datos que lle deu o Concello, evidentemente tú se lle... É como a empresa, que hai xente, non, é que a empresa, a ver, eu tamén quero hablar unha cousa, esta decisión foi do PP, do PSOE e do Carballiño, e calquera empresa que fora adjudicataria tiña que aplicar isto. Non é dicir, a empresa decidiu encarecercho, a empresa decidiu aplicar as obras, non, é porque fixeron mal os pregos, é porque fixeron mal o traballo dende o principio. De feito, había empresas que en vez de 7 levaba 13 millóns en inversións. Que seguramente sexan necesarios, pero volvemos a sempre, fai un plan a 10 anos. Claro, pero que lle repercutes esa inversión? Os veciños, non, pero que falamos. Hai maneiras de... Tú fai un plan a 10 anos e di, vou sacar este ano de Europa, da Augas de Galicia, voulle pedir a non sei quen aquel, a ver se consigo cartos da Diputación para isto. Eu, xa chigo, te as contas por riba e danme 3 millóns de aforro entre o PERTE e as subvencións que dá todos os anos a Augas de Galicia. Pois eso xa casi deixaba na metade a suba do recibo. Pero eso, o sea, fixerono así, como fan todo, hai que apurar, que non dá tempo. E mira que non tuveron tempo, que, o sea, sabíamos todos en que condicións estaba o contrato da agua, que había que melloralo, que había que estudiar, porque nin eso fixeron. Que estaba en prórroga tácita desde o 21, Estaba en precario dende o 31 de decembro do 2021. Desde o 21, imagínate. Casi 4 anos. Sí, non é unha cousa de broma. No, casi 5. Pero sabíamos desde o principio cando remataba. Non, Sofía, se faz un repaso de rogos e preguntas, nós, dende o ano 19, estuvemos dicindo como van os pregos do contrato de auga que vence, como van os pregos do contrato de auga que vence. É moi importante, porque se están pagando as multas, como decía Manolo, da depuradora, algunhas de 240.000 euros que se chegaron a pagar. E que agora ainda se acaba de pagar unha de 65.000. Dúas recientes. Sí, unha de 65 e outra de 5, pero a de 65.000. Tú sabes cousas que se van con 65.000 euros. E arranxaron as depuradoras? Non, todavía non, van no proxecto. Pero é que moitas das preguntas que se lle fixeron en pleno, que estaba Paco sentado no sillón como alcalde, decía, eso xa está. Bueno, esa é a frase. Claro, a obra da Rúa Ourense, eso xa está. Agora vai non facer a empresa. Sí. Agardemos que o faga. Eso xa está, como topo famoso de Aquilino Sánchez. Eso xa está. Eso xa está e está sin facer. Entonces, claro... Non, voulle dar un voto de confianza. Sí que está licitado como unha das obras que van dentro do PERTE, modificaron.
Cal? O das de dúas edas, o arranxo das dúas edas. Ah, no, sí, eso sí que está, eso sí que está. Sí, sí. Pero vais Pero a bueno, que facer era- Vais a agora, facer, pero sí, sí. decían que xa estaba É que era feito. unha auténtica necesidade, porque Sí, senón claro. vas a seguir Que xa pagando estaba multas. feito. Igual que a deshidratación da etapa, que funciona mal. Sí, sí. Sabes, Tamén. tamén é unha urgencia, porque non, é que outro día bueno, na radio escoitei e dicía, non, é que a agua chega moi blanca, parece leite. Escoitei, non, é que eso é dar burbujas. Non, vamos a ver, non, é que eso non funcionan ben as depuradoras ni filtran ben. Cando chega así a agua que parece casi leite, non é de que, non, é que a espuma e as burbujas, non é de eso. Entonces, é algo que é urxente, porque non podemos beber agua do grifo. Hai moitas eivas, moitas. A mí me gustaría que explicara muy brevemente, porque verdad que políticamente muy poca gente entendemos de política y la gente de la calle lo que dice es, a mí me subieron un recibo del que no voy a recibir nada, porque si tú me subes el recibo, pero yo veo que las calles están más limpias, que me arreglan las aceras, que tengo los servicios necesarios, médicos, lugares para la juventud, todo, no me importaba esa subida, pero al final de cuentas, ¿qué ganamos como ciudadanos? Non ganamos nada. Pagar un pouco máis no recibo. Es lo único. Pois o mesmo co do lixo. Eu non sei, que pasan as cousas aquí e tal. O ano pasado, a maioría dos veciños deste pobo subiu ese recibo do lixo de 22 ou 23 euros anuais a 80. Tarifa plana. E non Mellorou a recollida. recollida. No. Están os contenedores mellor. Temos algún... Non, pois só pagamos máis. Pero que nin tan siquiera hai campañas de concienciación que mira que non son necesarias, porque mellorar a recollida do lixo tamén depende de todos. Tamén respetar os horarios, respetar... Pero nada, é que non fixeron absolutamente nada. E despois, como teñen o contrato ca Diputación, e a Diputación para eles é intocable e faino todo perfectamente... Contrato ca Diputación que se pode resolver cada ano. Sí, O Concello sí, do claro. Carballiño, no mes de En outubro, calquera pode dicir, para o ano non sigo. Bueno. E facelo con fondos o sea, con recursos propios ou incluso privatizalo. No, eso xa non... Pero claro, Tuvimos la ampliación, el horario de... Do punto limpo. Del punto Home, limpio. Por fin. Ahora ya Poucas se abren- gracias. Ya se abren los sábados, Poucas de gracias. 10 a Para todos os 2. concellos, non sei Sí, Bueno, pero por aparte fin. de eso, o que era unha vergoña que durante tanto tempo abrira de 2 a 4, ou de 12 a 2. De 12 a 2. De 12 a 2 da tarde Era e imposible. É como a xente se adapta para ir a ese No, horario. no, era imposible. E levamos anos así, reclamando que eso se arranxara. Sí, sí, Pues sí, ahora sí, ya sí. tenemos un horario más amplio, Bueno. creo que está abierto de lunes a sábado, Sí, y sábados creo por la que el mañana. horario de 10 a 2. Sí. Sí. Entonces la gente ya puede ir, porque era una de lo que ponía, ¿no? Para rebajar Que el parece- hecho, que parece tú tan fueras básico. al punto limpio. Sí, eso e os composteiros, non? Compostar, que xa me Sí, dirás como bueno, compostas. Non me En la cansarei, ciudad. En non me certas cansarei de circunstancias. dicilo. A lei contemplaba, a lei estatal, que a normativa viña dunha directiva europea. A directiva, é que non me quero repetir, a directiva únicamente contempla que te tes que comprometer nos resultados, pero non nos medios aos que tes que chegar. Entonces, todas estas medidas pois viñan impostas desde Europa, pero a lei estatal contemplaba que en este caso, na factura do lixo había 4 bonificacións. A Diputación colleu 2, deixou 2 fora. Sabes? E despois, para facer, puxeron tarifa plana. A directiva europea non dicía eso. Dicía que máis ensucia máis paga. Entonces había que mirar, primeiro, pues, buscar outras medidas, por exemplo, o número de empadronados en cada vivienda, os metros cúbicos que se consumen de agua en cada vivienda. Había certos baremos que en outros concellos sí que se estaban aplicando. E despois tamén había dicía, non, é que todos os concellos pagan igual. Non, todos os concellos de Ourense pagamos os que se adheriron, en este caso, Que están na Deputación. Sí, os 80 euros, pero hai concellos, por exemplo, como Toledo, que creo que pagaba, se non recordo mal, sobre 35 ou 40 euros. Efectivamente, tiñamos na outra corda concellos como Barcelona, que pagaban máis, claro, pero bueno, se moven outro volumen distinto. Pero mira, aquí había unha discriminación que era lóxica, que era que no Carballiño, que se recolle todos os días, se pagaba unha cantidade. En nas aldeas, que se recollía ou 3 ou unha vez á semana, sí. pagaban unha cantidade lóxicamente inferior. claro. Agora paga todo o mundo mesmo. É dicir, agora paga o mesmo un veciño de Trigás, Sí. que lle recollen unha vez á semana o lixo, e despois ou estará na contenedor ou estará na casa, pero ali van de semana en semana. Claro. Que o veciño que vive na rúa principal ou na rúa Perfectino Claro, de pero Ieites eso- que pode levar o lixo ao contenedor ca tranquilidade que todos os días yo recolle. Bueno, as políticas da Diputación, aí tendes, non hai máis que explicar. Aí está, e despois vendéronnos que foron inaugurar un contenedor
que a día de hoxe non funciona, cantos concelleiros e cantos... Creo que había 10. Ai, Creo que non había sei. 9 ou 10. É que Composteiro, Non sei, composteiro ou contenedor? Era un composteiro, composteiro, perdón. composteiro, Temos, non feira. temos Estaba composteiros comunitarios que funcionen no Concello do Carballiño, No. que identifiquen a persoa que composta e que E despois como pode... faz? Xustificas con fotos todos os días ali o... No, Era por hai tarxeta, composteiros que teñen ou- unha tarxeta, non, tú pasas a túa tarxeta e xa te estás identificando. Sí, sí. Pero é que aquí no Carballiño aquí non- Aquí o temos de- fotos. O que nos compra un composteiro para fotos de promesas baldías. A ver. Porque pero, aquí de por fotos favor, e de promesas imos de maravilla. Todas as semanas temos 5 ou despois, 6. que un dos descontos é a compostaxe, que te estás rindo de min. Por qué? Porque non vivo nunha casa, porque os que vivimos nunha casa, pois xa temos o composteiro. No rural xa se composta, non fai falta o composteiro da Diputación. Tú fíxate que bonificación quedou fora a de familias numerosas e a de familias en risco de exclusión social para que pagasen menos esa, a Diputación non a contemplou para nada, Fíxate, hasta que... Porque non son tan fáciles de vender, porque realmente non vos chama a atención que despois de levar durante anos a Deputación este servizo, esa directiva europea non é do ano pasado. No, E curiosamente, do 2025. Isto emerxe, bueno, si é do ano pasado, pero creo que é No, anterior. perdón, 2023, 2023, perdón. Sonábame máis Entrou 22 en ou Entrou en 23. vigor o ano pasado, en 25. Pero xa se coñecía, e curiosamente, da parte que lles interesa, fálannos cando vai subir o recibo. Sí. Home, é moi chamativo, non? Bueno, e a odisea que xustificar todo para obter o desconto e despois, si tes algún problema, prepárate para falar ca A Diputación. min pasarme unha lista que lle deron a unha persoa en recadación, que foi a recadación e dixo, mira, quería reclamar por un tema do lixo e tal, que me están chegando mal un recibo, que a xente lle están chegando Sí, recibos sí, sin haberlo mandado antes, xa lle veñen con recargo, e deronlle en recadación unha lista de teléfonos, a maioría fixos, que igual son 15, 15 non sei. teléfonos. Sí, iba a decir 10 ou E 12. desos 15 porque- ainda non che collen. Eso vino No, como no te enchinaron. Mira, isto que me aparte- acaban de dar en recadación para que Sí, intente sí. falar ca Deputación para que marrexe o problema do lixo. Eso é un bo servizo. Eso é un desastre. O normal é que a empresa que xestiona un servizo que no Carballiño a última vez que o pagou o Concello, que foi os fondos municipais, xa pasaba do 1.000.000 de euros. O sea, que agora, ca suba que hubo, imagino que a Deputación recadará... Creo que era 1.300.000 e pico. Non sei se tanto, pero sí, Sí, era, sí, era con máis pasado un 1.300.000, millón. Sí, era 1.300.000 E agora porque co- era 80 polo número de... Ah, diso que é agora, non? Sí, agora, o que está Ahora. Pois a mí xa me dirás, Manolo, se a Ahora. Deputación recadando 1.300.000 euros dos veciños do Carballo co centro de recollo do lixo, non tiña que ter unha oficiniña aquí para atender a xente. Sí, a verdade que- Aunque fora nun despachiño no Concello, aunque fora nun localciño por aí, e ter unha para que a xente pudera resolver os Ou problemas. na sede do PP-PSOE. Pero Sí, A va- casa- que ven sendo a fábrica Concello. do papel, non? Ah, a fábrica do papel, vale, vale. sí, Home, que hai que, non hai que sabemos darlle que utilidade, función ten. non Pois se mira. va a meter, canto va a meter ahora? 30.000 máis ou 40? Máis, sí. Máis. Pero Bueno. cada vez que se fala de cartos no Carballo, pa ali vai algo. 30, 50, sí. 60... Pois, utilizala para algo, pois mira, por exemplo, pois unha oficina de atención pois ao cidadán, pois por este caso para da Pero o Diputación cidadán con teña que ir respecto ao lixo. a fábrica do papel para facer unha Pero reclamación. Co que podemos... se leva, Iso co non que se polo leva trapo. gastado na Mira. fábrica do papel, podíase poñer un teleférico dentro do centro do Carballo para que chegara ali cada media hora. Pero podemos ir á Diputación, que temos un transporte maravilloso que nos leva e nos trae, non temos problema ningún. Enténdase a ironía. Cóllelo no medio Sí. dunhas vallas aí na avenida do Balneario, sí. Exacto. É que Ai. por eso que inda que quixéramos poñer en valor o traballo e os proxectos que fan, Non é hai, imposible, non, porque porque non o que tes. temos é o que se ve. Ben se ve. É o que se ve. Y Entón, vamos a entrar a la última cuestión que tenemos, que es la moción que presentaste, Sofía. bueno, pois penso que é unha moción que foi 400 veces a pleno e seguirá indo, porque ten unha solución moi complexa e é a situación da sanidade concretamente no noso concello. Cada día que pasa temos un centro de saúde máis deteriorado, temos menos persoal, temos máis listas de agarda, os servicios cada vez son máis deficitarios e bueno, o que pedía na moción era que por favor, dunha vez por todas, deixemos as siglas a un lado, poñámonos todos de acordo para dar o primeiro paso, convocar o Consello Municipal de Saúde, donde este representado pois o persoal sanitario, a veciñanza e a corporación, se convoque ao señor conselleiro dunha vez por todas, porque mira que non levamos tempo agardando por esa cita que nunca nos conceden, que lle traslademos unha vez máis a situación que estamos padecendo e que nos den solucións, evidentemente. E xa, claro, pola parte que toca o novo centro de saúde, que se axilicen os trámites, porque
independientemente que estemos de acordo ou non ca ubicación si é a mellor ou a peor, pero aquí non sabemos nada. Que también seguimos sin presentar un proyecto y que creo que ya se vence el plazo la próxima semana. Exacto, o conselleiro comprometeuse que o proxecto estaría licitado no primeiro semestre do 2026, pero por ahora quedou en palabras. Xa o outro día a concelleira no pleno dixo que bueno, que houbo problemas ca Confederación. Como non vai haber problemas donde o van ubicar? Vai haber moitos máis problemas. Pero, mentras tanto, que servicio temos para a veciñanza do Carballiño? Que servicio temos agora no verán que duplicamos a poboación? Espera, un matiz, antes de que se me olvide, e esperemos que se contemple nese proxecto as medicións e un estudio viable das emisións do gas radon nesa está pegado ao conservatorio, evidentemente. O comento porque xa indo, claro, pola zona. Entendo que sí. O mellor que lle podía pasar ao Carballiño, sinceramente, pero claro, PP e PSOE están nesa tema, era parar esa barbaridade en 2 meses, porque curiosamente mercou o Concello un solar aí no barrio do Fardel que lle levou unha semana mercalo, é dicir, non é tan difícil mercar un solar, e buscar outra ubicación para o centro de saúde. Pero 60 e pico mil, sí. Sabes que lle podía haber salido un 70% máis barato de haberse acollido o plan de vivenda estatal que leva aprobado no ano 2021 e que o Concello do Carballiño non ten pedido nunca esa subvención? Bueno, pois peor me pos. Pero mira, retomando o tema da sanidade, quería apuntar, porque se me queixou moita xente estes días, e chegaronme incluso fotos e tal, para que vos fagades unha idea do grave que é o problema. Nas consultas do centro de saúde estes días había temperaturas superiores aos 30 graus. Sí. O médico que está ali ou a médico que está ali xa ten que estar trinando todo o día nun centro de traballo con temperaturas porque eres un médico e tens que tal. Pero unha persoa que chega enferma e se topa con eso, na sala de espera, ou maior, ou con problemas respiratorios. O sea, non é ni medio normal como nos teñen, de verdade, vos lo digo, non é ni medio normal. Porque agora teñen a excusa perfecta. No, é que vamos a facer un centro de saúde novo. Pero, mentras tanto, mire, dote de persoal o que temos, dote de medios, e cando este feito novo xa nos trasladaremos. Indo todo moi ben, que nunca vai ben cas administracións, e menos co goberno que temos no Carballiño, nunca vai estar antes de 2030. Nunca, o sea, ni de coña, eso indo todo perfecto. Entonces, que nos teñen condeados aos próximos 3-4 anos a estar nesta situación, nun centro de saúde que cae aos cachos, sen persoal. O sea, claro, é que o problema é que seguimos sin servicio de pediatría polas tardes, sin urxencias pediátricas. Dime tú a min se o Concello do Carballiño e a veciñanza do Carballiño non é merecente de ter ese servicio, porque o único que che queda é ir á privada ou desplazarte a Ourense. Arrancar Ourense, que non falamos só do Carballiño, falamos da comarca. Da comarca, do Estaríamos PAC tamén. falando do PAC, é dicir, aí daríamos servizo ao resto da comarca, igual que para facer unha puñetera radiografía. Exacto, É dicir, tú vas con que igual tes unha perna rota ou un brazo roto, porque tal, veña pa Ourense. Queresme decir que dándolle servicio a 25.000 ou 20 non sei cantos mil habitantes, non dá para ter unha máquina de rayos X. Radio e analíticas, As analíticas que porque tes unha lista. eu tuveme que ir a Ourense canena e tuve que estar hasta as 5 da mañá por culpa dunhas analíticas. Sí. Podendo facelas aquí. Calquer servicio que precises, aquí é todo, Pola tarde, fisioterapia, imagínate, a lista da garda que hai, todo o médico de cabeceira. E despois, con respecto persoal, porque decía a concelleira que tú non podes obrigar a unha persona a estar no seu posto de traballo indefinidamente, por suposto que non. Pero, vamos a ver, un dos problemas que temos é que cada vez que vas ao médico tes un médico distinto. A persoa que ten unha enfermidade que lle conta o que lle pasa a pídelle unha proba, cando vai buscar o resultado da proba xa está outra persoa que non sabe, entón, para que a xente se pois vaya. eles quédanse en que é un centro de difícil cobertura, sí, pero quedan aí. Pero non legalmente, é dicir, os Sergas ten unha figura dentro do seu organigrama que os centros de difícil cobertura que fai incentiva para que o persoal vaya para aí, porque son de difícil cobertura, porque quedan moi lonxe, porque teñen moita carga de traballo, entonces, pois ofrecerá máis diñeiro, máis libranzas, máis, non sei, máis incentivos. O Carballiño non está declarado de difícil cobertura oficialmente, pero como estamos situados estratégicamente perfectamente. Pero non digas que é de difícil cobertura, senón non tes declarado de difícil cobertura. No, pero é de difícil cobertura non por os requisitos que tú dices. Digo porque é de difícil cobertura. Pero é unha figura legal. Pero por eso sería interesante, claro. Pero a ver, entre outras moitas cousas, perdón, Sofía. No. Algo pasa. Que digo que sería interesante pois ter esa reunión e que o personal sanitario lle explicara o conselleiro e a corporación que é o que precisa e como se arranxa, porque mellor que a eles non o sabe ninguén. Eu participei nunha reunión, Sofía tamén, cando viñera o anterior xerente da área sanitaria de Ourense,
no Salón de Plenos do Concello, daquela, por sorte, movilizaranse uns cantos cidadáns, sobre todo nais preocupadas pola situación de pediatría, e foi a maneira de conseguir algo, que non estamos brillantes, pero estamos moito mellor que daquela. E tuvemos que escoitar como PP e PSOE prácticamente aplaudían ao señoriño que vou a decir que estaba todo fenómeno, que estaba todo a piques de solucionarse. Que os saiba a día de hoxe ainda non temos os dous pediatras, temos un pediatra e temos bueno, o resto de eivas están todas igual que estaban ou peor. Insisto, que non este mínimamente climatizado, polo menos as consultas ou as de espera ou algo, pero é que non é nin razoable, pero claro, veñen aquí, PP e PSOE aplauden. Bueno, polo menos desta vez que foi unha cousa que me sorprendeu, votaron a favor da túa moción, porque outras veces teñen votado en contra. Algo semellante levamos nós, creo que no mes de xaneiro votaron en contra. Sí. É de agradecer que polo menos haxa vontade. A ver, pero aquí o Concello... Non, a vontade de aprobala, de momento, de facer algo, xa veremos. O Concello tiña que meter máis presión, non só o noso Concello, sino a maioría deles, porque, bueno, as competencias, en este caso, en sanidade, menos as de sanidade exterior, están sempre reguladas nas comunidades autónomas. Aquí temos un problema que non só parte xa da Comunidade Autónoma de Galicia, porque todos os anos nos seus orzamentos a Xunta de Galicia desvía fondos para a privada. Decir, eso é evidente, sabémoslo todos, e sabemos que hai un mal endémico que estamos a padecer, e se temos un sistema sanitario bo, é gracias ao personal traballador, os médicos, os enfermeiros, celadores, que fan moitísimo máis do que poden. Bueno, pero sí que é verdad que temos un problema que se vai tamén hasta Madrid, porque as plazas do MIR están moi limitadas. E as plazas do MIR que se destinan para cada comunidade autónoma non se amplían desde o ano 2021. E despois os hospitales que dan cobertura a preparación destes médicos teñen un número limitado tamén de plazas anuales. E claro, se non metes fondos nas comunidades autónomas estes hospitales para preparar os MIR, os interinos, como vas a ter máis personal médico que che fai falta da especialidade que sea, ou os de primaria, que son o acceso ao sistema sanitario que temos, que é o primeiro onde acudes cando estás mal. Entonces é un mal endémico que todos os concillos deberían meter presión, e a Xunta de Galicia pois darlle unha voltiña ao que fan todos os anos. Pero algo ocurre, eu por exemplo pasoume, creo que foi o verán pasado, que fun por urxencias e a maioría dos médicos e todo o tema era xente de fora. Porque din que non hai persoal, claro, non hai persoal porque polas condicións laborais a xente vaise fora, nos formámolos aquí e a xente vaise para fora. Siguen sendo, por exemplo, en medicina, se de verdade fan falta moitos médicos, o que haberá que baixar un pouquiño a nota de corte para que máis xente, eu sei de xente con expedientes académicos brillantes que non quería facer medicina e non pudo. Pero iso digo cheu, por que veñen os de abaixo de Andalucía, que quitan mellores notas? No, bueno, no. Vale, pero siguen sendo poucos. Terás que defender aos estudiantes galegos. Sí, eso por suposto. Por que os estudiantes galegos na PAU quitan as notas que quitan, pobriños, que este ano foi un desastre, non poden conseguir os notas de corte, e veñen os de abaixo con todo o meu respeto, Andalucía, toda esta zona, por que levan mellores notas cos galegos? Bueno, sí, seguramente porque aquí sexa máis exixente ese filtro. Non, e despois insisto, primeiro meto os galegos, a ver... Sí, Ángeles, doucha razón, pero máis alá deso, o que había que dar máis opcións para que houbera máis, foran daqui, da lado, outro lado, pero que hai un problema de médicos, o sea, por moito que veñan os de abaixo, non hai médicos. E agora a pregunta é a seguinte, e é o problema que temos, que non hai persoal. Cando fagamos un novo centro de saúde, vaise dotar de persoal? Porque ese é o problema. Porque obras e infraestructuras ainda se van facendo, pero vaise contratar a máis persoal. Se Carballiño é un sitio de, como é? Difícil cobertura. Non, pero non está declarado. No, pero non está declarado e non é non por os motivos legais, pero se o declaras, o sea, de requisitos, que algo pasa aí dentro que ten que ser, no, pero, a ver, se non reúnes os requisitos non se poden declarar eso. Pero bueno, entonces non podes decir como argumento que é difícil cobertura. Claro, unha ou outra. Non me entendedes, o sea, difícil cobertura, non digo no sentido estricto. Cal é o problema polo que está nesa situación? Exactamente, cal é ese problema polo que non se chega a cubrir en Carballiño, que válgame Dios, con la autovía e con todo, jolín. Pois se se convoca o Consello de Saúde, aí poderemoslo saber, porque poderemos escoitar os especialistas de primeira mano. Os profesionais, claro, os especialistas entendo que terán un lugar onde poder reclamar o que está pasando. Os non médicos, sei se en algún momento alguén o dice. Os médicos durante moito tempo, non sei agora, saían os xoves con pancartas a porta do centro de saúde do Carballiño para reivindicar melloras no centro. Sí.
pero por que se A ver, van os médicos de aquí o que estaba Ya a dicindo tú maioría antes? dos que Eso saían xa ten non que ver. están. Claro. No, pero eso Home, non pero ten se que ver van. co Que que ya está se fueron, dicindo. claro. No, pero Antes disos dixeches- médicos terán algún sitio donde No. reivindicar, sí, con Pero tú pancartas na antes- porta dos no, sitios. pero tú antes dixeches, pídeme unha proba ao médico doxe e cando vou xa é outro médico. Por Sí, qué? bueno, sí. Pero Bueno. por qué? Non pode ser por... No, se eu estou de acordo que algo ten que pasar e habrá que analizar o que pasa. As políticas claro. laborales que se lle aplican aos solo profesionales. de Carballiño e ao resto non. No, a todos, a todos. A ver, hai Os máis- concellos están igual, hai mira. máis centros nesta situación, non é en Carballiño Sí, único. te vou por un exemplo moi rapidiño. Cando foi na época do COVID, os profesionales que iban de voluntarios para poder axudar, ese tempo, se estaban de baixa, de vacacións, ese tempo que pues, prestaban o servicio non lle computaba como servicio prestado po sistema e non lle computaba nin para baixas, nin para xubilación, nin nada. É dicir, vos fixadevos hasta que punto a Xunta de Galicia e os Sergas teñen unha política laboral moi raquítica con respecto aos Non che conto os do turno da oficio. E Vos aquí- lembrades cando aquí non che quixeron conto. quitarlle pediatría a Berín? Sí. Que se mobilizara todo Sí. toda a comarca de Monterrey e houbera manifestacións, organizaran a Dios, resolvérase, se non lembro mal, que me corrixideme se me equivoco, declarando aquelas plazas de pediatra de difícil cobertura, dotándoas moito mellor económicamente, Sí. e váiase apareceu xente. E váiase, non sei agora, pero se daquela Pero a tuveran ver, pediatras. Berín, non, pola distancia, pero é que non entendo de Carballiño. Vale, pero eso habrá que analizar cal é o problema. Centro de De saúde, hecho- pois, pouco persoal, moita carga de traballo, Sí. porque... No, pero seguides sin entenderme. De hecho, yo te voy a comentar que no me acuerdo ahorita bien dónde es, que decidieron subirle el sueldo a los médicos y darles mejores prestaciones para que se quedaran en el centro médico. Porque tenían Pero el me mismo parece problema injusto. que tenemos Pero aquí me en parece Carballiño. injusto que tú a uno de Rotaban Carballiño le des máis tanto. que a outro que... Claro. Bueno, home, a ver, Outra cosa se es que me digas, por se tú eres desplazamiento médico, te pago más. A ver, Ángeles, pero se ti eres médico, imaginemos que vives en Ourense, tes que escoller entre irte, non sei, non me sale ahora, pero a Viana do Bolo ou vir ao Carballiño, a priori sempre vas preferir o Carballiño, e sempre se van cubrir antes os que están máis cerca dos centros grandes de poboación. Vilariño de Por Conso, eso ou che Viana, digo, pero se non por nos eso che declaras digo. de difícil cobertura, lle das algunha condición un pouquiño mellor, pois Pero lógicamente. por eso te sigo En repetindo, vez de que 2 non días, entendo 3 de días Carballiño. libres, algo máis de suelo. para que Pero se a ver, compense. volvemos ao mesmo. A solución era que houbera máis médicos, para que houbera para todos lados, e non era que andar con Pero estas non hai, componendas. creo que tamén é Pero claro, o problemático, problema é a claro. escaseza de profesionais. Claro. Bueno, pero era o que falábamos antes, pero despois ca o número de plazas é escaso, porque xente que queira facer medicina hai, Sí. e con expedientes brillantes. Eu coñezo máis dun caso, Claro, que se entón, quedaron a décimas, hai o que- sea, exacto, imagínate claro. quedarte a décimas de facer Pero- medicina, eso é máis que Pero brillante. cantos Por eso. entran, pero despois se presentan, cantos se presentan ao MIR e cantos aproban? Porque as plazas do MIR están contadísimas. Tasadísimas. Sí. Claro, están moi tasadas. Claro, Entonces, entón os hai con- que aumentar o número. Claro, entonces xa digo que é unha problemática que se arrastra desde Madrid, recae nas comunidades autónomas, porque a política laboral depende, en este caso, das comunidades autónomas, e despois padecémola nos concellos. Padecémola en todos os concellos, porque... E non se soluciona No, facendo un no, no. novo centro de saúde. No, con eso non Claro. non arreglas, porque Entón, Cendal 2.0. por exemplo. Y con eso nos vamos a quedar, si no les parece mal, porque ya volvimos a llegar al final de nuestro programa, que se nos pasa muy rápido. Solamente recordarles de ese pleno extraordinario que se va a llevar a cabo el día 6 de julio a las 9 de la mañana para tratar el tema de la subida de agua en nuestros recibos. Así que toda la gente que pueda asistir, que vaya al pleno, que escuche de primera mano por qué ha sido esa subida y qué es los beneficios que vamos a poder obtener como ciudadanos. Así que los esperamos por ahí a ver qué nos contestan. Muchas Muchísimas gracias Nogueira, Sofía, Ángeles y Adolfo por haberme acompañado. Y los voy a invitar, yo sé que ya entramos en vacaciones, tenemos a los niños de vacaciones y todo, pero a partir de este pleno extraordinario volvernos a reunir y volver a debatir lo que pasa en ese pleno. Aquí Un estamos. placer estar aquí. Muchísimas gracias.